Obrigado. Portavoz do Día de Ciencia de facer un... Non. Portavoz de nada. Punto 8 da orde do día é unha moción do Grupo do Partido Popular para destinar fondos do POS. Se quere ler o portavoz. Nestes últimos anos, o Goberno do Partido Popular dedicou importantes recursos económicos para mellorar as instalacións educativas do noso concello, como a escola infantil, na que se fixeron duas ampliacións, e en menor medida as escolas unitarias, xa que o financiamento das mesmas tiñese que facer con recursos propios do concello, ou ben, como foi o caso, unha subvención nominativa da Deputación de Coruña tamén gobernada nese momento polo Partido Popular. O Goberno do Partido Popular tiña o compromiso ca AMPA de realizar as melloras nos centros educativos na medida que o Concello dispuxera o financiamento necesario, compromiso ao que se chegou no mes de febreiro deste mesmo ano. E máis recentemente que a Consellería de Educación se chegou a un acordo segundo o cal o Concello se encargaría de facer determinadas obras de mantenimento no CCI, mentre que a Consellería asumiu o compromiso de renovar parte das ventás do CCI. Por outra banda, determinados traballos de mantenimento que suponen un importante desembolso económico no CPI e que non poden ser realizados polo personal propio do Concello, poderían tamén incluirse no posto complementario. Actualmente, o Concello de Odro dispón de 111 millóns do posto complementario que se poderían dedicar a todas esas melloras tanto no CRAC como no CPI. Todos os partidos políticos con representación do Concello de Odro se manifestaron a favor de mellorar as instalacións educativas do noso Concello. Por todo isto, o Partido Popular de Odro propón que se destinen íntegramente os fondos do posto complementario e que ascenden a máis de 111 euros á mellora das escolas unitarias e sede do CRA e do CPI. Eu neste caso, como vou dar a palabra ao concelleiro responsable da área de educación e despois os portavoces falan sobre o seu turno de palabra. Primeiro quería resaltar que estamos hoxe nun pleno ordinario do Consello de Odro ás 8 da tarde, co salón de pleno cheo, a xente interesa o que pasa no Consello, está sendo grabado, no futuro esperemos que sea emitido en directo para a xente que desde a casa se queira interesar polo que pasa no Consello. Houve un cambio de goberno e hoxe en Odro temos máis e mellor democracia. Con respecto á moción do Partido Popular, eu creo que é necesario contextualizala e temporalizala a moción. Non é unha moción calquera, é unha moción que ven que é necesario saber de onde ven, que tempo houve, etc. Está presentado polo Partido Popular. O Partido Popular gobernaba hasta o día 15 de xuño, que houve cambio de alcalde. Hasta o 15 de xuño, o Partido Popular gobernaba o Consello de Odro. O tema do POS, houve unha notificación do 30 de abril da cantidade de diñeiro que había no POS adicional. Entón, tuvo un mes e medio o Partido Popular para facer proxecto de arranxo das escolas unitarias e do CPI e non o fixo. O 15 de xuño foi a toma de posición do alcalde, o 28 de xuño foi a delegación de áreas por parte do alcalde, o 9 de xuño houve unha reunión do equipo de goberno, onde se decidiu investir diñeiro do POS para arreglar as deficiencias que tiñan as instalacións educativas, o 9 de xullo, e o 15 de xullo foi presentada esta moción. Quer dizer, hai un compromiso por parte un acordo por parte do equipo do goberno de destinar cartos do POS nas instalacións educativas. Desde o minuto 1 este goberno interesouse polo sistema educativo, iba a pechar a escola de Lestrobe, gracias á xestión, neste caso do alcalde e de algunhas persoas máis, esa escola non pechou. Encontrámonos as edificacións, as instalacións educativas, non só educativas, tamén deportivas, pero estamos falando das educativas, nun estado lamentable, penoso. Desde fai 2 semanas hai personal do Consello permanente traballando no CPI e nas escolas unitarias. Estamos tamén buscando financiación para solucionar o tema do CPI. Queremos que outras administracións se responsabilicen tamén da súa parte, porque hai cuestións estruturais que ten que resolver outras administracións. Hai unha clara vontade de invertir recursos, esforzo e buscar solucións aos problemas de educación dos centros educativos en Odro. Esta, baixo a miña evaluación, é unha moción hipócrita. Hipócrita por qué? Porque
demostrouse que non tiña nin o máis mínimo interés en solucionar os problemas das instalacións educativas. Así está o estado do CPI e das súas escolas unitarias, como a de Bexo, a senda do CRA ou parte da de Vigo, pero trae unha moción dicindo que lle importa as instalacións educativas e lle importa a educación pública. Ao Partido Popular non lle importa a educación pública. É unha moción hipócrita. A pesar deso, este goberno, nós vamos votar en contra, pero a pesar deso, este goberno vai invertir cartos do POS nas instalacións educativas. E a pesar deso, o goberno está facendo un esforzo importante a arreglar as deficiencias das instalacións educativas. Hai un informe do CRA de Dodro fechado en xaneiro deste ano, onde hai unha serie de deficiencias que non se lle tocou hasta que entrou este goberno. É dicir, non nos vamos a apoiar esta moción hipócrita, sí que vamos a destinar recursos para as instalacións educativas. Nada máis. Queres explicar máis ou esperamos o segundo turno que te vean os outros portavoces? No, eu teño o turno de peche, despois. Portavoz do Partido Socialista de Galicia. Sí, vamos a ver. Unha primeira impresión que me dá esta moción é que foi presentada por un sinvergüenza e un caradura. Digo isto porque empeza a falar de melloras na escola infantil. Isto é como ir un arreglar de casa a outro sin permiso. E ele pensaba que ainda era presidente de outra institución e, bueno, nin o día de hoxe ainda presentou unha sola comunicación de que iba a obrar na escola infantil. A propiedade ten algo que decir en eso. E non fala que fixo unhas ampliacións e di que é por os apoios ao Partido Popular contra da Diputación. A Diputación nestes últimos 4 anos era o que, xunto co BNG, era o que gobernaba a Diputación, que sigue gobernando. E eses cartos foron concedidos pola Diputación do Partido Socialista e do BNG, non polo do Partido Popular, como dice eu. Depois, que chegou a compromisos de acuerdo ca APA. Que tipo de compromiso pode chegar ao acuerdo ca APA? Se non realizou ninguna, non lle interesou. É repetir un pouco o que dixo Abel. Que fixo? O día 11, o CRA, o 11 de xaneiro, se presenta un escrito solicitando reparación nos colexios, e ele fai caso omiso. Durante a campaña electoral, vimos que saliron fotos publicadas do estado do CRA e do colexio. Incluso chegou a caer a infraestructura dunha parte unha viga do polideportivo. Non se inmutaba o Partido Popular. Agora nos queren marcar as directrices. As directrices que ele prácticamente estuvo gobernando a súa maneira. As consecuencias foron que perderon as eleccións. Esas son as directrices. Nós sí que somos un equipo de goberno. Un equipo de goberno por compañeros do BNG, da Unidade Vecinal de Dodro e o Partido Socialista PSOE, o Partido Socialista de Galicia. Nós sí que vamos a levar a cabo esas actuacións, as necesarias, todas que fagan falta, e non aproveitar este momento para votarnos que nós non tiñamos a disposición estes 11.000 euros. Estaban a súa disposición, se algo así. Bueno, falo da reconocimiento das deficiencias. Hasta ahora non houve reconocimiento desas deficiencias. Todos os partidos políticos con representantes do Concello se manifestaron a favor de mellorar as instalacións. Non, o PP non se manifestou a favor, nin nada fixo por eso. E, bueno, finalmente decir que o Partido Socialista de Galicia PSOE votará en contra, xa que o PP non fixo antes, nin vai marcar as pautas e o camiño a seguir por este equipo de goberno. Sí, o equipo de goberno do BNG, Unión Nacional de Todos e PSOE. Gracias. Portavoz do Partido Bloque Nacionalista Galego. Sí, parece que o PP se dá conta agora da realidade, non? De Dodro en temas de educación, agora que está na oposición. En cambio, cando estaba no goberno, nin vía nin ouvía o BNG que sempre con rigor e con insistencia que demandaban as comunidades educativas do noso Concello traerlle aquí, a este mesmo sitio, as súas implegadas.
Mire, este grupo de goberno, se por algo se caracteriza, desde o primeiro día é polo apoio a todos os bens e servizos públicos que temos que manter, do mesmo xeito que outras veces, e non como o PP de Dodro, que agora, claro, está na oposición. Pero vou facer un pequeno recordatorio das cousas que pedía o Bloque Nacionalista Galego. Para non ser así moi longa a exposición, resúmollas, pero con datas e con datos. Pleno ordinario do 15 de xullo de 2016. Preguntámoslle como está a situación de desatención de Conserxería e Limpeza do Eusebio Lorenzo Baleirón. No pleno do 17 de marzo de 2017, na pregunta número 4, BNG pregunta sobre os recortes da Conserxería no CPI Eusebio Lorenzo Baleirón. Pleno ordinario do 19 de maio de 2017. Abstención do PP para facer un roteiro para a figura de Eusebio Lorenzo Baleirón. Incomprensible. En fin. Pleno do 21 de xullo de 2017. Votan a favor de apoiar o ensino público do Concello, pero cando se trata de forcarsos o PP, pola banda da leña, nada. Pleno ordinario do 19 de xaneiro de 2018. Pregunta 3 do BNG. Os problemas que demanda a comunidade de Eusebio Lorenzo Baleirón ou que fixera de intermediario coa Xunta. Apunte. 19 de xaneiro de 2018. Pleno ordinario do 18 de maio de 2018. Pregunta número 4. O peche do Eusebio Lorenzo Baleirón. Iso xa foi paroxismo. Pleno ordinario do 16 de novembro de 2018. Pregunta 10 sobre os recortes da Conserxería. Pleno ordinario do 18 de xaneiro de 2019. No punto 3, o BNG presenta unha moción para a mellora e xestión municipal do CPI Eusebio Lorenzo Baleirón. Votaron en contra. Non sei se se acorda. Bien. A que votaron en contra? Pois repítolle. Votaron en contra un punto, un maior número de horas de atención á limpeza do CPI acorde cos metros cadrados que ten, unha atención continuada, reparación daquelas avarías ou arranxos, responsabilidade do Concello. Votaron en contra tamén a ampliación do horario de Conserxería para poder estar atendido o CPI, cando menos como antes dos recortes. Pleno ordinario do 15 de marzo de 2019. Punto número 4. Moción do BNG para as melloras dos distintos edificios do CRAP de Dodro. Votaron en contra. Pleno ordinario do 17 de maio de 2019. Aí non, que non o convocou. Debía de estar o alcalde na manifestación en defensa por a lingua galega. É dicir, como acaban de decir os compañeros, este grupo de goberno non é que diga, vai facer, está facendo. Por eso, imos a rexeitar esta moción do Partido Popular. Vamos a manter. Olvidábase que o portavoz da Unidade de Miñar, como portavoz. Non, é simplemente unha apreciación. Nós, na campaña electoral da Unidade de Dodro, sempre pedimos que quen ten que arranxar os fallos estruturais do CPI é a Xunta, iso temos por claro. Aquí dá a impresión de que foron á Xunta a preguntar, mire, temos un problema ali, que temos os veciños en contra, e temos, a ver se nos poden arranxar algo ali, arranxar os problemas estruturais. E a Xunta debe decir, teñen vostedes un poste de 111.000 euros, arranxeno co seu cargo. Non temos por que arranxar co cargo, con todos os cargos do POS, os problemas estruturais que ten que arranxar a Xunta. E pelearemos ante a Xunta para que o teña que facer a Xunta. E non nós cos cartos do POS ínteros, os cartos do POS. Nós ímoslo facer, pero pelearemos ca Xunta para que o faga a Xunta, non como vostedes, e decían a todo amén. Vamos a ver. Portavoz do Partido Popular, se quere facer El turno de peche. non, pois eu digo eu, ao final, non? Somos presidente do conto. No, turno de peche. Despois sí, pero o peche deste punto digo eu que se peche. Turno de peche. Entonces, primeiro, decía o señor concelleiro de Educación que ten unha secretaria, un asesor xurídico, e eles se poden decir que decisión se pode adoptar un goberno en funcións e cales non. Entonces, mire, agora, como xa non está na oposición, está supostamente nun goberno que forma parte supostamente deles, e supostamente pues, debe encargarse vostede unha competencia con educación, pues debe saber vostede o que se pode facer e o que non se pode facer cando un goberno entra en función. Entonces, claro, se non ven aprendido da casa, se non ven aprendido vostede da casa, onde aquí non temos obligación de enseñar. Sobre o tema de que os obreiros
están traballando do Concello no CRA, no CTI, mira, os obreiros do Concello non teñen capacidade para cambiar un tellado dunha escola militar. Como hai que facer, vale, entonces non sei que arranxo estará facendo, pero logo os cambios e as reformas importantes non están capacitados os obreiros do Concello para facer. O informe ese xa se conocía, se tivo unha reunión ca AMPA no mes de febreiro, e ese informe se acordou arranxar os problemas que se plantexaban, tan pronto como se puidera, estableceu a data do BRAM para facelas, porque durante o curso non pode cometer obras nas escolas unitarias no TPI, porque esas obras, ao mellor se non se rematan en prazo, poden impedir despois que se desarrolle con normalidade o curso escolar. Pero, de feito, non somente se fai en obras así, sino se fai en todos os concellos, e a propia Xunta de Galicia, as reformas nos colexios as fai. Por outro lado, decirlles que se teñen que ler vostedes as bases do POS deste ano. É dicir, eu lamento que teña que ser da oposición que teña que decir porque como POS e que non como POS. Pero claro, estas cosas que corresponden a ustedes. Entonces, no POS deste ano, por primeira vez, sí se poden incluir como obras subvencionadas as obras nas escolas unitarias e nos colegios. Ao contrario do que acontecía os anos anteriores. E por eso, cando se arreglou a escola infantil, se arreglou conforme a unha subvención da GADER, e por eso, cando se arreglaron as escolas unitarias, se arreglaron con cargo a unha subvención nominativa de Diputación, por aquel entonces que gobernaba o Partido. Entonces, si facemos esta proposta agora, é porque nesta ocasión, en este POS que convocou a Diputación da Coruña, por primeira vez, sí se poden incluir as obras das escolas. Anteriormente non se podía. Pero é que iso ven nas bases, O que pasa é que as bases hai que lelas. Hai que lelas. Por outro lado, respecto ao voceiro do señor do Partido Socialista, parece ser que a determinadas horas o voceiro do Partido Socialista se lle veñen certas palabras que non son propias dun suposto de alcalde, pero bueno, ao mellor para o voceiro do Partido Socialista os plenos igual os había que facer ás 9 da mañá. É teniente alcalde, non se poña nada. Non supongo que é teniente alcalde. É responsable de educación e non é... Sí, usted como convocou. Ya non ten para recorrer. Dígolle que para o voceiro do Partido Socialista algunhas horas parece que son demasiado tarde. Algún parece ser que os plenos ten que vir ás 9 da mañá, porque a partir dunha hora parece ser que se descontrolan un pouco. Eso é ben coñecido por todos os vecinos, que a partir de determinada se lle vai. Sobre se a propiedade ten algo que decir ou non dunha obra, o primeiro que ten que fazer vostede é falar ca súa secretaria, ca secretaria do Concello e co seu xurídico e explicará que é o que ten que dicir a propiedade dunha obra ou non. Sobre o polideportivo, cando se produxo e fomos informados da caída dun gigante no tellado do polideportivo, o que se fixo nese momento foi chamar inmediatamente a Xunta de Galicia en 24 horas veu o personal dunha empresa para ver o estado no que se atopou. No, sí, veu. Eso é verdade. E que digo isto que algunhas horas se ven mal a algunhas personas porque decían, despois de 2 meses que o Partido Popular perdeu as eleccións, cando foi o partido que máis votos quitou, está claro que algunhas horas algunhas personas desafectan. Sí. Desafectan. Moito. Porque non teñen a capacidade de discernir quen gaña e quen perde. Sobre o BNG, o horario de limpeza se incrementou. O Partido Popular se dedicou máis horas de limpeza ao TPI do que se dedicou sempre. Pero, por favor, xa. O que pasa é que estaba perdido en Rianxo. Xa, por favor, vamos a intentar manter un pouco... Eu teño, aquí non canta con insulto, pero non lle nada. Ese é o que está dicindo tonterías. O horario de limpeza, señor Mariño, que pasa que usted non estaba por aquí. O horario non estaba. Era de 12 horas. Era de 12 horas a semana. Era de 12 horas a semana.
recortes inventámoslos nós. Ese era o horario de limpeza. Está claro. Ese era o horario de limpeza, que vostedes non sabían. Pero eu teño que dizer... Gracias a Dios. E entonces, pues mira, se vostedes non queren apoiar esta moción, non apoyen. Ora ben, decir que cos obreiros do Concello van a arranxar vostedes as escolas sanitarias, o CPI, e hai, se les digo, teñen vostedes as bases do POS, base que hai que ler. E hai que entender que son os epígrafes e cales son as condicións para poder facer as cousas como debido. Nós facemos esta proposta, veñen vostedes durante 4 anos reclamando inversión e nós sempre dixemos que cando haxe financiamentos que se faría. Pois esta é a oportunidade de facer. Se digo, as obras estructurales que afectan, que fan falta nas escolas sanitarias, non se arranxan con os obreiros do Concello. Rematou. Sí. Bueno, eu quería zanjar isto de outra maneira, pero teño que falar, porque senón falo ao revés. Porque a ver, aquí os calificativos andan así por aire, eu pondría o de insensatez. Nem que presente unha moción en estas características, porque a estas alturas, cando vostede asina unha resolución o día 15 de maio, dedicando 71.600 euros do POS adicional do 2009 a Teallo, verdad? Sendo a tener desde Marquesiña tras a Radio Teallo e outro, por que non? Por que non adica o resto que lle queda aos profesionales? Estou en uso da palabra, por favor. Vexa marcado a mí. Está preguntando. No, pero eu estou dicindo as preguntas así. Vostede tivo oportunidade de adicar o POS como adicou outras cousas antes de marchar deste Concello. Vale? Non o adicou, deixe aos que gobernamos o Concello desde o 15 de xuño decidir en que gastamos os cartos. Que deixe. O primeiro, non, que eu non tenho perfectamente. Sabe vostede? Non, sabe vostede, pero en este caso parece un pouco hipócrita. Que data ten? Tamén son solo, non? Que data ten? 15 de maio. Sí. De 2019, este ano. Mire, usted sabe O 15 de maio, porque vostedes, o 15 de maio, vostedes deciden gastar 71.600 euros nunha hora. Eu haber decidido gastar o resto nas outras horas. E non o fixo. E estaríase facendo no Concello. E non agora, a toda presa, os outros centros de hai que replantear os POS. Hai que replantear os POS. Pois vostede estaba no goberno e foi capaz de facelo nunha obra de teatro, non? Non, pero hai que replantear o POS. O POS é o que replantear vostede agora. Xa estou a eso, Porque xa estamos a eso, eu non, xa estamos a eso. Hasta que non se sepa a cantidad definitiva, que saberán, ou vostedes ahora, sería no mes de maio, son 111.000 euros, non 70.000. Sabía vostede, eran 180.000 e vostede gastou 71.559 dediconos a unha obra de teatro deste posto de Esto es teatro. radicado. Pero están asignados, están asignados a Mas ten que replantear, señor Castro. O que non se nos baixo de disposición... Non ve que son 111.000 o que hai agora, non son 70.000, ten que replantear todo o posto, que isto se fixo sempre todos os anos. Claro. E agora Ese fai sempre se replantea a espera de que a Diputación dé a cantidad definitiva. E agora vamos a dedicar isto a melloras dos centros educacionais, que non lle quepa ninguna duda.